Vamos dar comezo a este pleno ordinario do mes de febreiro da Corporación Municipal de Outes. O primeiro punto é a aprobación das actas das sesións anteriores. Son en total 4 actas. Bueno, se parece pues procedemos a aprobarlos conjuntamente. Non sei se teñe algo que comentar sobre as actas. Non? Bueno, pois entón, se nos parece, vamos a proceder a votar. Os votos a favor da aprobación das actas apróbase por unanimidade. O seguinte punto é o expediente 118/2024, modificación da ordenanza fiscal do Servicio Público pola prestación do servicio da Escola Infantil Municipal de Monte de Outes. Bueno, xa coñecemos a proposta, pero basicamente ben derivada por varios motivos esta proposta de modificación. Unha ten que ver que a principal coa ampliación da Escola Infantil. Como ben saben, a Escola Infantil Municipal de Outes abriu inicialmente o ano pasado, a principios de 2023, con 2 unidades, pero, bueno, pois xa pronto observamos que era necesaria unha terceira unidade para cubrir a demanda existente para este servicio tan importante que temos nós para o noso concello. Entón, derivado disto, derivado tamén de que, bueno, pois manter unha escola infantil coa calidade que se quere manter, bueno, pois, evidentemente respetando toda a normativa que hai que respetar, bueno, é un servicio novo, un servicio importante, pero é un servicio que ten un custe moi elevado para o noso concello. Entón, aínda que a educación que se presta, os servicios educativos que se prestan na mesma, bueno, pois son gratuitos, derivado tamén dunha normativa que aprobou a Xunta de Galicia. A realidade é que boa parte, a gran parte do financiamento non procede da Xunta de Galicia, que só cubre, bueno, pois, aproximadamente un 30%, algo máis quizáis, do custe que ten a escola infantil, e por iso, digamos, nos vemos na obriga de, sen repercutir de forma relevante nos usuarios, adecuar os prezos públicos bueno, pois, ao custe que ten prestar este servicio. Entón, os cambios fundamentais que se proponen son a matrícula, que era gratuita, pasa a costar 100 euros, pero o usuario final non lle vai a costar, posto que a matrícula, este gasto o sufraga tamén, en este caso, o convenio da Xunta de Galicia. O servicio de cociña establecese en 25 euros, que son os prezos máximos que tamén permite, en este caso, a normativa da Xunta de Galicia, pola que se regulan as galiñas azuis. O servicio de comedor, que polo momento non temos, pero, bueno, aspiramos a ter no futuro, establecese nunha cuantía mensual de 74,05 euros, quedaría exento desta cantidade pois as rentas máis baixas, as rentas familiares máis baixas. Estes son os cambios, fundamentalmente, vale? Son cambios, digo, que ten que ver, bueno, co feito de aproveitar ao máximo os recursos que recibimos de outras administracións e tratar de paliar, na que non se consigue totalmente, porque en realidade o que penso que debería ser que a Xunta de Galicia chegara máis recursos aos concellos para financiar as escolas infantiles municipais. Eu creo que ese é o que tiña que ser, eu creo que deberíamos todos apostar por iso, pero, bueno, polo menos, mentre non se xa así, bueno, pues vamos a tratar de cubrir a maior parte do custe que nos ten a escola infantil posible con esta adaptación. Ten a palabra o portavoz. Bueno, podemos apreciar este punto da orde do día deste pleno sobre as
variacións feitas nos precios públicos pola prestación do servicio da Escola Infantil Municipal do Concello de Outes e que a diferencia entre a ordenanza que está actualmente en vigor e a que pretenden aprobar neste pleno está dirixida á suba de ditos precios. Primeiro, propoñen pasar de pagar 9 euros polo servicio de cociña, que está en vigor actualmente, a cobrar 25 euros unha vez aprobada a nova ordenanza. Segundo, coa súa proposta, o servicio de comedor, no caso de que se instaurase, salvo os usuarios que pertenezcan ao primeiro tramo establecido, como ben dixo o señor alcalde, é dicir, para aquelas familias con unha renta per cápita inferior ao 30% do IPREM, todos os demais usuarios pasarían a pagar por dito servicio 74,05 euros. Estos 74,05 euros, independientemente do tramo da renta en que estivesen incluídos. Iso quere dicir que teñen unha renta, iso que quere dicir é que quen teña unha renta per cápita entre 180 ou 300 euros terían que pagar os mesmos 74,05 que abonarían os que teñan unha renta maior, pois unha renta per cápita maior de 1.200 euros. A nós iso, desde logo, que non nos parece ben. Na orden do día tamén vamos a falar dunhas mocións, dentro delas hai unha moción, unha declaración institucional, na que recoñecemos as dificultades coas que se encontran moitas familias monoparentais encabezadas nun 80% por mulleres, con menos recursos e máis pobreza, e acto seguido vostedes propoñen a creación dun novo precio público no que non se teñen en conta estas circunstancias. Consideramos que sí se debería ter en conta esta situación, establecendo a cuantía destes precios proporcionalmente á renta per cápita de cada usuario, tal como se estipula na ordenanza que agora mesmo está en vigor e que vostedes pretenden variar. Desde logo, nós deste xeito non podemos apoiar a proposta que hoxe traen para a súa aprobación, polo que lle propoñemos ao Goberno que deixe encima da mesa este punto da orde do día e elabore unha nova proposta na que se teña en conta esta circunstancia. Propoñen ademais introducir un novo concepto de pago que non figura na actual ordenanza. Trátase de establecer unha matrícula que tería un importe de 100 euros, tamén igual para todos os tramos da renta, excepto para o primeiro, que sería gratuita. Sobre este novo concepto, queremos dicir que en ningún caso o usuario terá que aboar, xa que é a Xunta de Galicia quen se fai cargo deste pago. Nada máis. Bueno, ten algo que comentar? Partido Socialista? Bueno, simplemente si que quero comentar algo, non? E insistir no que significa ter unha escola infantil funcionando no noso concello. As previsións de gasto para o concello o ano 2024 son 187.550 euros. Iso que nos custa a escola infantil municipal. Dos cales a Xunta, extraordinariamente este ano, non sabemos o ano que vai ser así, aporta 53.000 euros. Este é o anuncio que fixo a Xunta de Galicia, a todas luces, da gratuidade da educación infantil en Galicia. O que recibe o Concello de Outes en concepto de educación, de gratuidade de educación, é unha media de 80-90 euros por alumno mes. E as escolas infantis privadas reciben da Xunta hasta 330 euros ao mes. Nós, como máximo, poderíamos recibir 100 e pico euros ao mes. E vostedes nos están dicindo que ahora estamos subindo. Non estamos facendo iso. A educación vai seguir sendo gratuita, o prezo do servicio de cociña é o mesmo que se establece para as escolas infantis da Xunta de Galicia, e ese precio de 74 euros do servicio de comedor, que é o único que tenían que pagar cando tuéramos ese servicio funcionando, non cubre o custo de prestar o servicio de comedor. Xa eu digo tamén. Digo isto porque os prezos públicos, iso seguramente tamén o saberán,
deberían seguir unha lógica, e a lógica é cubrir o custo do servizo. Para eso están pensados os prezos públicos. En este caso, este prezo que establecemos, que é 74,05 euros, é o máximo que podemos establecer porque tamén é o que establece a Xunta de Galicia como máximo. Entón, eu, sinceramente, que vostedes agora indiquen que pretenden deixar isto enriba da mesa, etc. Home, nós o que pretendemos é, bueno, pois que a ciudadanía de Outes tiña un servizo que antes non tiña de calidade, que lle vai a costar moi pouco, prácticamente nada, ás familias, posto que só no caso de utilizar o servizo de cociña ou de comedor, que non o temos aínda, pero repito, cando teñamos, non vai a cubrir un custo efectivo para o Concello, bueno, que vostedes veñan agora a contarnos iso, a verdade é que nós non o entendemos, non o entendemos. Eu creo que o que tiñamos que facer é entre todos, repito, favorecer, procurar que a Xunta de Galicia se dedique a educación infantil gratuita, que é unha competencia da Xunta de Galicia. O que teníamos que facer é que financie, como é debido, este servizo aos concellos. Xa non dicimos o 100%, non dicimos o 90%, pero polo menos o 50% do custe é razonable. Creemos que non sei se ten algo máis que comentar, ou procedemos a... Sí, eu sigo insistindo en que os precios do servicio de cociña, do comedor, na Xunta de Galicia son variables e entendemos que estes precios de 74,05 que establecen non están facendo por tramos tampouco, e creemos e consideramos que debería de ser así, que teñen en conta as familias máis desfavorecidas frente ás que teñen maior ingresos, e non o están facendo. Agora, usted siga derivando a pregunta á Xunta de Galicia e demais. Nós o que estamos mencionando é a normativa que vostedes están traendo, a ordenanza que están traendo a este pleno, que eu creo que é o que viñamos. Agora, se quere derivar a Xunta, siga. É que un dos motivos, perdón, non para usted, polos que traemos esta modificación fundamentalmente tamén por esa escasa financiamento que recibimos a Xunta de Galicia. Nos antes non tiñamos esta matrícula de 100 euros e agora temos, non lle vai significar un gasto ás familias, pero temos que ter. E eu creo, non creo, no momento en que a Xunta de Galicia financie, como é debido, este servizo aos concellos, non se preocupe. Nós non temos ningún problema en modificar a ordenanza e facela máis progresiva ou como se considere oportuno. Pero nestes momentos é o que creo que debemos facer para financiar un servizo que é moi importante para as familias de Outes e que antes non había. Se les parece, vamos a proceder a votar. Votos a favor, votos en contra, abstencións. Apróbase votos a favor do Grupo do Goberno e abstención do Grupo Popular. Ben, o seguinte punto é a modificación do regulamento da Escola Infantil Municipal. Digamos que é consecuencia do punto anterior, ou é máis que consecuencia, mellor dito, derívase das mesmas causas, non? O feito de que ampliáramos unha unidade, que agora teñamos 3 unidades, como saben, e pasar de 31 a 43 plazas na escola infantil, tamén implica, bueno, pois, unha modificación no regulamento existente. Agora tamén o facemos máis flexible, sobre todo na cuestión dos horarios, porque antes establecíamos os horarios no propio regulamento, e vaise máis probable que o ano que ven, o curso que ven, xa se haxa unha pequena modificación dos horarios para que as familias poden levar antes os nenos á escola infantil, pero o que se decidiu na proposta é, bueno, pois, establecer un punto no que os horarios vai ser posible establecerlos cada ano, non? Por resolución da alcaldía, sen ter que modificar, evidentemente, as ordenanzas. Entón, bueno, repito, é por as mesmas causas que o punto anterior, entón, pouco máis hai que comentar. Non sei se teñen que comentar algo. Sobre este punto nada temos que dicir. Gracias. Nada de comentar. Bueno, pois, se lles parece, entón, vamos a proceder a votar a modificación do regulamento da Escola Infantil Municipal de Outes. Votos a favor?
Votos en contra, abstencións, apróbase os votos a favor dos grupos do goberno e a abstención do Grupo Popular. Ben, agora o seguinte punto sería un punto de mocións. Non hai mocións como tales presentadas, pero sí que temos non moción de urgencia, son resolucións das que vostedes a coñecen. Según comenta a secretaria, o adecuado sería, como non foron incluídos no orden do día, primeiro incluir estas dúas, supoño que podemos facer conjuntamente, estas dúas propostas de declaracións institucionais que vostedes a coñecen, votar a ausencia, e, en segundo lugar, pois eu pedirei a secretaria que lea cada unha delas, e non hai moito máis, porque eu creo que xa non hai que aprobalas tampouco, porque xa foron acordadas entre nós, entre os distintos grupos, con anterioridade. Parece ben así, non? Sí. Entón, temos que votar a ausencia. Sí, porque non están na debería, entón hai que incluirlas na orden. Pois entón, vamos a, por urgencia, incluir tanto a proposta de declaración institucional polo 8 de marzo como a proposta de declaración institucional do Concello de Outes sobre os dereitos do río Tiris e os compromisos da súa comunidade ribeirá, conjuntamente. Votos a favor de introducirlos na orden do día, por urgencia, e introducirlos. Se les parece, pois, agora, empezando xa pola declaración do 8 de marzo, a secretaria procederá á súa lectura. Dicir unha cousa, que nos dereitos sobre o río Tins, como é moi longa a declaración, vai a proceder a ler unha parte do texto referida aos dereitos, siguen por aquí tamén. Os 2 puntos. Sí, e nada máis. Primeiro, declaración institucional polo 8 de marzo. Os grupos políticos con representación no pleno do Concello de Outes manifestan o seguinte: o artigo 14 da Constitución Española proclama o dereito á igualdade e a non discriminación por razón de sexo, e pola súa parte o artigo 9.2 fala da obriga dos poderes públicos de promover as condicións para que a igualdade do individuo e dos grupos nos que se integran sexan reais e efectivas. Como cada ano, o 8 de marzo volvemos a reivindicar a necesidade de avanzar nunha igualdade efectiva entre mulleres e homes que nos permita alcanzar unha sociedade xusta e democrática. O Concello de Outes amosa o seu firme compromiso coa promoción, protección dos dereitos das mulleres e nenas, así como coa igualdade real entre mulleres e homes, a través dunhas políticas que resolvan as desigualdades materiais e salariais que existen entre mulleres e homes. Somos tamén conscientes das dificultades ás que se enfrontan as familias monoparentais, encabezadas nun 80% por mulleres, as dificultades que atopan as mulleres no ámbito rural, con maior dispersión de recursos e maiores dificultades de acceso aos mesmos, mulleres con discapacidades, migrantes ou outras que se ven afectadas por distintos tipos de discriminación. Por eso, desde o noso Concello, queremos por o noso grande área tentando mellorar cada ano, co apoio de todos os grupos políticos e loitar contra a violencia contra as mulleres, contra a pobreza das mulleres, contra as dificultades de acceso ao mundo laboral e a discriminación nos salarios e postos por cuestión de sexo. É por eso que a Corporación de Outes invita a todo o mundo a adherirse a esta declaración e a acompañarnos nos distintos actos programados por o propio día 8 e tamén o 10 de marzo coa Marcha pola Igualdade. Bueno, moi ben. Non quedaría, por tanto, lida e aprobada, ou non é aprobada a palabra, pero a resolución institucional sí debe ser aprobada, sí. É aprobada por unanimidade e agora pasaríamos á seguinte declaración institucional, se lee o título. Proposta de declaración institucional do Concello de Outes sobre os dereitos do río Tins e os compromisos da súa comunidade ribeira. Do lectura a parte concreta dos dereitos do río Tins. Proclámanse os seguintes dereitos do río Tins e da súa bacía hidrográfica no ámbito municipal do Concello de Outes. Primeiro, dereito á vida e asistencia como ecosistema en equilibrio para continuar dando vida e benestar ás comunidades humanas e non humanas que vertebra e apoie e desempeñando as súas funcións esenciais, como son a conectividade, movimento e depósito de sedimentos e nutrientes ou a recarga de augas subterráneas. Dereito a estar limpo e libre de contaminación e outras actividades que supoñan un risco ou prexuizo ao que supón o ecosistema. Terceiro, dereito a alimentar e ser alimentado por acuíferos e nacentes ben conservadas. Cuarto, dereito a renaturalización e rexeneración das súas capacidades biolóxicas, dinámicas, naturais
e resiliencia é a continuar evolucionando naturalmente sin interrupcións causadas pola actividade humana. Quinto, dereito á protección e conservación mediante os instrumentos de planificación e ordenación do territorio dispoñibles. Sexto, dereito a fluir de xeito libre e sin impedimentos, desde as súas fontes ata a ría, de modo que continúe sendo peza fundamental dun ecosistema saudável. Séptimo, dereito a ser respectado e manter a súa identidade e integridade como ecosistema único e autorregulado. Oitavo, dereito a manter e recuperar as súas marxes e os seus bosques de ribeira, cuxas raíces estabilizan as marxes e serven como protección en episodios de cheas. Noveno, dereito a que se conserve, divulgue e transmita interxeracionalmente o patrimonio cultural e biocultural, material e inmaterial que alberga e ao que dá sentido. E décimo e último, dereito á reparación e restitución fronte a calquera dano, pasado, presente ou futuro, que teña sido causado pola acción ou omisión humana e que vulnere os dereitos establecidos nesta declaración. Bueno, digamos que a declaración, como ben saben, é máis ampla. Dicir tamén que a declaración márcase dentro do proxecto, ou é produto, digamos, do proxecto Renatur que vostedes a coñecen, e, bueno, pues era un compromiso adquirido dentro deste proxecto, bueno, pues traer esta declaración institucional a pleno e someter ao consenso, como así foi de todos os grupos municipais, do cal me alegro, tanto dunha declaración como, evidentemente, da outra. E, bueno, pues establecidos son xa aprobadas estas declaracións institucionais, pasamos ao apartado de probas e preguntas. Bueno, comezamos, como é habitual, polas preguntas que foron presentadas en tempo e forma. Temos 4 preguntas do Grupo Popular que poden formular cando vostedes queiran. A primeira pregunta é que, bueno, nunha da relación de facturas do REP 2/2024, concretamente na X/2023/3, figura unha con data de documento do 13/12/2023, e número EMIC-46, da empresa Viajes Santiago S.A., en cuyo concepto de operación figura viaxe 2 persoas e aloxamento 1 persoa, evento internacional 6 en Rumanía, do 22 ao 26 de novembro do ano 2023, proxecto 10091 por valor de 1.287 euros. As nosas preguntas ao respecto son en calidade de que viaxaron esas persoas e quenes foron, que cometido levaron a cabo en Rumanía e cal é o motivo polo que, según se desprende da descripción que figura na relación, a factura comprenda a viaxe de 2 persoas, pero soamente o aloxamento de 1. Moi ben, vamos a ver, esta viaxe, efectivamente, esta factura correspondese a unha viaxe que ten que ver coa participación do Concello dun proxecto europeo que se chama EU River, do que formamos parte dun partenariado máis amplo. Nós non somos os líderes, son, creo que 6 ou 7 concellos a nivel europeo, de Romanía, de Italia, de Croacia, de Polonia. Básicamente está dirixido ao intercambio de experiencias en materia de gestión pública local. Concretamente, este evento era o 6º taller, o 6º seminario que se iba a desenvolver, se desenvolveu en Vilarrito, en Rumanía, e estaba previsto que asistira tanto, neste caso, o Concelleiro de Educación como a asistencia técnica, unha persoa que nos presta asistencia técnica nestes proxectos europeos. E así, bueno, pues adquiriron os billetes. Isto é un proxecto financiado 100% con fondos europeos. Aconteceu, por eso esa discrepancia, contexto todo dunha vez, que o concelleiro, neste caso, despois de ter comprado os billetes, surgiulle un imprevisto, bueno, pues, algo absolutamente ineludible, non pudo viaxar. Ese é polo que ven a discrepancia de vostedes, na que, bueno, pues, había 2 billetes e só los alosou unha persoa. Por que? Porque os billetes, unha vez comprados, non se poden devolver, pero a xente, como ven, ustedes saben. Esa é a razón. Non sei se contestei a todo o que parece que sí. Segunda pregunta, ou sí? Sí.
No pleno ordinario do pasado 31 de agosto de 2023, o Grupo Municipal do Partido Popular fixo unha pregunta ao Goberno interesándose polos pagos das axudas económicas destinadas ás comisións de festas das distintas parroquias do noso concello. Naquele momento, o concelleiro de Cultura, Don Anxo Núñez, contestou que se pagarían antes de rematar o ano 2023. Foron abonadas esas facturas por parte do concello? Axudas. Axudas, dixo. Iso factura. Perdón, sí, Perdón. Sí, sí. Se a resposta é negativa, cal é o motivo polo que non foron pagadas? Ademais, tamén queremos saber con que data se pagaron esas axudas correspondentes ao ano 2022. Resposta ao Concello de Cultura. Ben, pois, por desgraza, non como a nós nos gustaría e como efectivamente nós queríamos facer, non se puderan efectuar no 2023, dende logo esa era a nosa intención e se dependera exclusivamente da nosa man asesoría, pero, como saben, houve circunstancias administrativas especiais, houve unha semana na que non tivemos interventora e depois un período onde non tivemos interventora a tempo completo e decidimos que era prioritario, entre outras cousas, pois sacar adelante a conta xeral. E, polo tanto, o que se deixou feito era a tramitación das subvencións por concorrencia competitiva que se incluíron efectivamente estas axudas a comisión de festas. Está todo falado coas asociacións e coas comisións, elas son perfectamente coñecedoras porque hai un diálogo constante con elas e temos efectivamente unha transparencia nese sentido clara e agora estamos intentando agilizar o máximo posible, de feito xa temos unha proposta feita que se está informando para poder proceder coa justificación e co pago o máis pronto que nos sexa posible. Dende logo, esa é a nosa intención e así seguiremos traballando. E con respecto á última pregunta, con que data se pagaron estas axudas correspondentes ao ano 2022, foron pagadas segundo foron pagadas o 25 de maio de 2023. Non sei se ten que comentar ou pasamos a Sí. siguiente pregunta. Sí. Podo... Sí, de forma breve. Sí. Ben, eu, como saben, en Outes hai entidades e grupos de persoas que contribúen, desde logo, a facer concello. As comisións de festas son un exemplo do que digo, contribúen a manter tradicións e a facer comunidade e a dinamizar económicamente a vida. Falamos de xentes que voluntaria e gratuitamente se organizan para realizar actividades de interés social, festas ou actividades deportivas culturais. Dun xeito seguramente máis eficiente que o demostrado por moitas administracións, sin sinalar a ninguén. Se non existisen as asociacións, as administracións terían que crear con maior coste, desde logo, máis estruturas e acabarían realizando as actividades dun xeito máis artificial. Así as cousas, o lóxico que as administracións axuden a estes entes a través da técnica da subvención ou de unha técnica semellante. Agora ben, o que non é lóxico é conceder axudas para non abonalas nun plazo razonable. As axudas ou subvencións están para incentivar a realización de actividades por parte de entidades formadas por veciños e veciñas, pero se a administración se retrasa nos pagos das cantidades comprometidas, en vez de incentivar a continuidade da actividade nos seguintes anos, o que fará é desincentivalos. Se os trámites das subvencións ou axudas son en moitos casos moi laboriosas, sobre todo as de concorrencia competitiva, como o RIBA para será retraso e incerteza en canto ao seu cobro. Por iso sería bo que tomaran conciencia sobre o presuízo que se causa o interese xeral da actividade subvencionada e xa non só ao interese dos beneficiarios directos da subvención. Cando se acumulan retrasos, os promotores da actividade poden chegar á conclusión de que non vale a pena o esforzo dada a pouca sensibilidade do concello. Estaría ben que buscasen algunha fórmula de subvención que as comisións de festas poidan cobrar nun plazo razonable. Vimos nun mandato onde non pasaba, acaban de decir que as axudas do ano 2022 cobraronse en maio de 2023, as axudas do ano 2023 estamos a piques de chegar a marzo, están sin cobrar, dixéronos que se cobraban a final de ano e seguimos sin que se paguen.
Por lo tanto, tomen boa conciencia deses que as asociacións das comisións de festas merecen que se lle pague nun tempo razonable. E non, como ben dixo vostede, señor Núñez, que por eficiencia, por funcionalidade do Concello, é mellor pagar todo a final de ano. Iso vos dixo vostede no pleno do 31 de agosto. Se cambiou de parecer, ben, a mí tamén me gustaría que cambiara de parecer nese sentido. Sin máis, moitas gracias. Nós somos plenamente conscientes da importancia que ten o tecido asociativo e as comisións de festas tanto no Concello como en calquera outra parte do mundo en xeral. Dende logo nós valoramos moitísimo o traballo voluntario, porque nós efectivamente nas nosas vidas fora da política tamén o facemos. Quer dizer, é algo moi importante que é o que lle dá vida en gran parte ao noso Concello e ao noso territorio, o que cohesiona e o que fai vida en común. Por iso, nós o valoramos. Ahora ben, efectivamente, non puidemos, e eu sinto, e pido desculpas, que non puidemos cumplir esa expectativa e a mí encantaría, de verdad, porque esa é a nosa intención. Pagar o máis pronto posible, pero non foi posible nesta ocasión. Dende logo, o que sí que eu me podo comprometer e comprometo é a intentar agilizar o máximo posible as axudas daqui para adiante e a intentar que as axudas deste ano, efectivamente, estean o máis prontos posibles. E dende logo, o que sí que imos a seguir facendo e imos intentar mellorar son as axudas ou a colaboración que presta o Concello por outras vías, non só exclusivamente económicamente, que é moi importante. O Concello presta moita axuda en moitos sentidos e nós imos a seguir facendo iso e intentar mellorar. Ben, pois se lles parece... A terceira pregunta... Se lles parece a terceira pregunta, vaina vostede. Sí. Moi ben. Vale, pues adiante, vou dar a palabra. Cando queira. Moitas gracias. Ben, pois o pasado día 22, o señor alcalde convocou un pleno extraordinario e urgente co motivo de aprobar un recoñecemento extrajudicial de crédito no que se incluían facturas desde o ano 2020, de toda índole, por valor de 188.964,95 euros. Na convocatoria deste pleno, vostede motivaba a urxencia do mesmo na necesidade de pagar facturas que posibilitasen a justificación en tempo e forma das subvencións correspondentes. Ao non pasar o expediente por unha comisión informativa, o noso grupo, no mesmo pleno, pideulle ao Goberno que se aclarasen dúbidas ao respecto do único tema da orde do día, e daquela o señor alcalde díxonos que non era o momento de facer preguntas sobre o asunto que se estaba tratando, que podería contestar algunhas, pero para contestar outras que non estaba preparado. Como seguimos tendo dúbidas ao respecto, e non nos quedaron claras as respostas que nos dou no devandito pleno, queremos preguntarlle ao Goberno as seguintes preguntas. Cales son concretamente as facturas incluídas no REC 3/2024 que están vinculadas a algunha subvención? A que subvención concretamente están vinculadas? En que boletín ou documento similar figuran as bases desas subvencións? Cal foi a razón pola que esas facturas non se pagaron con anterioridade? Con iso, con respecto ás que estaban vinculadas a subvencións, supostamente. Si, parece que contesto esta antes ou queres todas? Como... Casi mellor, non? Porque son cuestións distintas. Sí, como vostede queira. Vale, vamos a ver. As facturas que están vinculadas a subvención, que estábamos outro día, unha factura da Tendequer, que é F2024-46, e hai 4 liquidacións do Consorcio Galego de Servicios de Igualdade e Benestar. Se ven, a que tiña que estar pagada antes de hoxe, do 28 de febreiro, por eso foi o que entre extraordinario e a de Atendecare. A factura de Atendecare, ou Atendecare, da FB 2024-46, que se corresponde coa subvención, pregunta vostede, co Programa de Financiamento da Diputación de Servicios Sociais Comunitarios de 2023, cuyas bases foron publicadas, vostede pregunta por as bases publicadas, todo o 28 de 11 de 2022. E por que non se pagou antes? Porque esa factura chegou o 16 de xaneiro de 2024 e non foi posible tramitala antes. Esa é a razón. Vale.
Vale, o sea que vostede dixo no pleno que as de Santar na Casa tamén estaban vinculadas a unha subvención, por isto non é así. Non están convocadas, pero non estaban, o que dicen, igual non clarifican, o que dicen é o que digo agora, están vinculadas a unha subvención, o que pasa é que esa sí que podrían ter vido ao pleno de hoxe, que non se perdería. Pero a la tende que, non. Vale, vale. Vale. Entón, fixemos un pleno urgente de 180.000 euros de cartas a pagar por unha factura de 30 algo mil euros a pagar. Moi ben, pois... Simplemente dicir outra cousa, porque eu dei dúas razóns. A razón é esa, é o seguinte, o feito de que foran máis facturas, comentei, porque de outra maneira, dende servicio de intervención, o mesmo día tenían que facer 2 expedientes REC. Esa foi a segunda razón, vale? Porque, repito, que non tíamos ningún problema en que viñeran aquí estas facturas. E digo algo máis, tamén que creo que é importante, non? Vostede agora mesmo está fiscalizando esas facturas. Está fiscalizando, está nos preguntando todas aquelas cuestións que, polo que falamos xa no pleno anterior, non se lle poderon aclarar. Quero dicir que eu creo que os seus, neste caso, dereitos da oposición non foron moi vulnerados porque vostede está facendo a lo que lle corresponde, por certo, pero está facendo porque é posible facela como se está vendo. Faltaría máis. Faltaría máis, cando queira, continúe. Pode continuar, perdón. Pois, ben, a nos parecenos que sí, que era urgente pagalas, claro que sí, era urgente pagalas todas. A ver, non hai réplica, hai a seguinte pregunta, porque entón... Señor alcalde, se vostede me interrumpe, e eu lle deixo que me interrumpa, supoño que poderei seguir falando. Ou é vostede da escola dos que non falen cando eu interrumpo? Non, entón é unha cuestión de orden. Non, disculpe, é unha cuestión de orden. Vostede fixo unha primeira pregunta, eu contestei. Vostede replicou e eu repliquei. Acabouse esa pregunta. Vostede pideume permiso para interrumpirme e deille ese permiso. Disculpe, entón, que quere ler todas as preguntas? Entón, agora o que ten que vostede facer é ler a seguinte pregunta. Nada, isto que entón é que non imos acabar nunca. Entón, se me fai favor, lea a seguinte pregunta. Podes. Ben, con respecto á factura EU 4679 de data 3/1/24 da empresa Nemesio Ordóñez S.A. con registro de entrada do 4 de xaneiro, incluso texto explicativo figura escombros sin clasificar depositado en decembro de 2023 por valor de 2.112 euros, queremos saber cal foi a procedencia concreta dese escombro? Contesto esta pregunta, verdade? Digo, non quere continuar vostede. Eu estou ás súas órdenes, señor alcalde. Vale, pois contesto. Cando vostede interrumpa, pois eu farei o que considero oportuno. Ben, bueno, considero oportuno as limitacións que vostede coñece. Vamos a ver. De que se trata esta factura e que servicio corresponde? Vamos a ver, trátase o escombro que se refire a o que procede da limpeza de 2 camiños de Mirás, dos camiños que estaban entullados, un deles, bueno, outro tamén, dende había moitos anos, con residuos de todo tipo, foron retirados estes residuos e, bueno, neste caso, retirados por esta empresa que ten unha planta de tratamento para tratar estes escombros. Moi ben. Pois si, era certo que era moi urgente pagar esa factura, como urgente era, no caso de Santar na Casa, pagar esas facturas. E creemos que deberían de ser máis rigurosos e facilitar o bo funcionamento dun programa dirixido aos máis vulnerables. E tamén, no caso da factura que falábamos antes do SAC, gustaríame recordarlle que a empresa que está prestando e facendo ese servicio sin ninguna vinculación contractual co Concello, e polo que pasou coa licitación, que todos sabemos que a incomprensible lentitude para resolver estas cuestións, saben nós cando o asunto estará regularizado e o servicio prestado coas garantías que aporta ter feito unha licitación é unha axuda en regla. E o que lhe quería decir antes, con respecto ao escombro, tamén me parece ben. Se eu facendo preguntas... Sí, se fai favor, se faga a seguinte pregunta, sí.
Con respecto a unha factura emitida por a redacción do proxecto de execución da urbanización da Praza do Concello por valor de 7.392 euros emitida en xuño do ano pasado, cal foi a razón de que non se aprobase a factura ata finais de febreiro deste ano? Bueno, pues a razón ten que ver pues, co retraso que se foi acumulando, lamentablemente, do que ustedes xa coñecen porque preguntaron en numerosas ocasións, co trámite das facturas, esta foi unha delas. Bueno, nos tamén é certo que tínhamos falado co proveedor e, bueno, pues ao final pagouse máis tarde do que queríamos, pero xa se pagou. Vale, pois nada, entenderá vostede que nos coste creer que a un autónomo ou a unha empresa que fai un traballo e emite unha factura polo mesmo tempo non teña a intención e o gusto de cobrala. E vostede sempre di que os proveedores están sempre de acordo en que non se lle paguen as facturas, pero eu penso que non será que vostede nos quere facer creer que os proveedores deste Concello, en lugar de pedirlle que les abonen rapidamente os seus traballos, o que fan é dicirlle, por favor, señor alcalde, non me pague que non quero cobrar. Con todos os meus respetos, eso, señor alcalde, non hai que non cree. Fala a seguinte pregunta. Moitas gracias. No que se refere ás certificacións finais das obras que figuran no texto explicativo da relación X 2022/27, como son o modificado da senda peonil entre a praia de Groña e a entrada de Tabilo, a rehabilitación do estaleiro tradicional Ciprián e máis a pavimentación do río onde arriba e outros, tendo en conta todos os documentos que os documentos teñen data de emisión entre outubro e novembro do ano 22, cales foron as razóns concretas de que os pagos destas certificacións non se aprobasen hasta febreiro deste ano? Bueno, pues as razóns son as mesmas que as anteriores. É dicir, bueno, pues houve unha tardanza. En este caso, eu creo que ademais foi unha escasa diligencia de que tiña que, neste caso, gestionar estas facturas, posto que estas son liquidacións de obras que pagaronse outras aos mesmos proveedores posteriores. Bueno, pois eu creo que xa coñecen vostedes. Bueno, pois a situación que vivimos parte de 2022 en 2023, xa lle dixemos, as baixas que houve no Concello, os problemas que houve na área de intervención en concreto, hasta que finalmente, bueno, pues recuperamos a persoa titular da praza de intervención no noso Concello fai apenas uns meses, e fomos ocasionando retraso e a veces, bueno, pues unha xestión que igual non é toda adecuada que debería ser. Eso é algo que sabemos e algo que coñecemos, algo no que xa pedín disculpas en diversas ocasións por nosos proveedores. Pois sí que nunha cousa se lle dá razón, que a xestión non é todo adecuada que debe de ser, porque ter facturas correspondentes a liquidacións de certificacións de obra do ano 2022 e pagalas no ano 2024, creo que non pode ser achacado a motivación de que houbera retrasos en intervención, de que non tuveran traballadores, porque como vostede sempre di o mesmo, sempre di que foi debido aos problemas que tivemos en intervención, eu digo tamén sempre o mesmo, que eses mismos problemas e peores houberos en anteriores mandatos e nunca sucedeu isto de ter facturas de hai 2 anos sin pagar. Aquí o único que cambiou dende aquela ata agora, vou a repetir, foi o goberno. Todo o demais non cambiou, incluso se mellorou, porque agora teñen máis personal do que había antes en outros mandatos. Bueno, algunhas facturas sen pagar de había tempo sí que había, como ustedes seguramente saben. En calquera caso, estamos traballando para mellorar esta situación e penso que vimos a mellorar. Temos 3 anos e medio para mellorar, penso que vimos a mellorar. Seguinte pregunta. Agora que se corresponde co proxecto de mellora da segunda fase da Praza de Galicia, foi adxudicada, segundo consta na plataforma de contratación do Estado, o día 17 de setembro do ano 2020. Podemos ver que a actuación xa leva bastante tempo finalizada, e porén non fomos quen de ver nas atas das xuntas de goberno local ás que temos acceso que fose aprobada ninguna certificación ao efecto. As nosas preguntas ao respecto son:
no caso de que se aprobara algunha certificación relativa a esta obra, en que xuntas de goberno local se aprobara unha certificación desa actuación, cantas foron e por que valores, e, de non ser así, e non estar feito o pago desa actuación, cales son as razóns concretas polas que non se abonou. Ben, as certificacións e facturas foron aprobadas, neste caso non as pudo ver vostede nas actas da Xunta de Goberno local porque foron aprobadas para votación de competencia. A primeira, hai dúas certificacións, a primeira delas, en calquer caso, para os últimos da alcaldía temos tamén acceso a elas. A primeira delas, a primeira certificación foi aprobada o 27 de decembro de 2022 por valor de 74.415 euros, 54, que son 15 ou 45. E a segunda certificación foi aprobada o 29 de 12 de 2023, esta última, por valor de 6.424,69 euros. E están abonadas. As dúas están abonadas, non están sin abonar. Vale. Non sei se ten algo máis que comentar. Vale, pois alegro-me moito de que estean abonadas, que o señor alcalde abocase as competencias que dá a Xunta de Goberno local para facelo, como acostumbra a facer moitas outras cousas con ese procedimento. E o que lamentamos é, o mesmo que decía antes, que unha obra que se tuvo que ter acabado no ano 2021 que se acabase de pagar no ano 2022, en decembro do ano 2023, perdón, 23. En decembro, se non me entendín mal, o que me dixo. Non me interrompa, por favor, que quero seguir falando. Do ano 2023, pareceme que isto non sei no que vai a desembocar. Quedaría 3 anos e medio para facelo, como acababa vostede de decir, pero arreglar casi 5 anos de desatinos e despropósitos en 3 anos e medio, ao mellor é pouco tempo, señor alcalde. Nada máis e moitas gracias. Bueno, moitas gracias. En calquera caso, difícilmente podíamos pagar antes de 2023, señora Molinos, unha factura que nos chega en setembro de 2023. Supoño que vostede entenderá, igual non veu dar as facturas. A última certificación é de setembro de 2023. Foi cando emiteu a factura esta empresa. E, bueno, nos agardamos. Desculpe, estou falando eu, non interrumpir a vostede. Entón, agardamos que a situación mellore, estamos seguros que vai mellorar e vamos a seguir traballando polo ben de outros que é o que quere este goberno. Nós gobernando e vostedes na oposición. Teñen algunhas preguntas orais? Non. Non. Algún rogo? Escrito ou mal escrito non teñen, disculpa. Non. Orais? Bueno, pues, se non temos nin probas nin preguntas, emplazámonos para o vindeiro pleno, se sacando esa. Moitas gracias.